Ola, son Sara de Artesanía en Xebre de Valdeorras. Levo pirograbando dende o 2020 e hoxe quixera amosarche pois un dos meus primeiros proxectos que fixen de pirograbado. Este pirograbado pois foi un encargo que nos fixeron no seu día bueno, ten unha historia un tanto graciosa que eu no seu momento pois non me percatei moi ben da xogada. Resulta que a clienta quería que lle pirograbase o rectoral de Sober e que lle metera pois un par de elementos a maiores no propio pirograbado, pois un gatiño, unha botella de viño. E logo díxome que a ver se lle podía meter unha firma abaixo, unha firma pois un pouco peculiar. Para mí non foi nada raro nun principio que o pedira, porque estou acostumada a que a xente personalice as súas pezas e que me pidan pois nomes, que lle inclúan nomes nas pezas, esas cousas. Entón puxenllo. E cando lle fun entregar a peza á clienta, díxenlle, bueno, pois cando llo deas á persoa, pois avísame e así xa podo subir o proceso ás redes sociais. Nese momento esta persoa díxome, ai non, iso non o podes facer porque senón é que píllame. Claro, eu nese momento pois non entendía moi ben o que quería decir. Pero cando se marchou coa peza dime de conta de que o que quería era facerse pasar como que o fixo ela e non eu. Filla da grela. Bueno, pois nada, pois iso. Unha anécdota máis, unha das primeiras anécdotas extrañas que me pasou como pirógrafa. Algúnha vez che pasou algo similar ou estas cousas só me pasan a min por parva?